A 16ª Asemblea Xeral da Irmandade Xurídica Galega comezou con un emotivo acto en homenaxe ao notario don Vitorino Gutiérrez Aller. No exterior da Facultade de Dereito da Universidade de Santiago de Compostela descubriuse un busto en bronce na súa memoria como recoñecemento ao seu compromiso coa galeguización do ámbito xurídico. A continuación, no Salón de Graos da Facultade, levouse a cabo a Asemblea Xeral da Irmandade. O acto estivo presidido polo reitor da Universidade, don Antonio López, o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, don José López Campos, o delegado do Goberno en Galicia, don Pedro Blanco Lobeiras, a presidenta da Audiencia Provincial de Lugo, dona Sandra Piñeiro Vilas, o decano do Colexio Notarial de Galicia, don José María Graíño Ordóñez, o presidente da Irmandade Xurídica Galega, don Xoaquín Monteagudo Romero, e a avogada do Estado, dona Consuelo Castro Rei. Don Xoaquín Monteagudo Romero, presidente da Irmandade Xurídica Galega, subliñou a presenza do conselleiro de Cultura, do delegado do Goberno en Galicia e do decano do Colexio Notarial de Galicia pola especial significación do acto e o contexto e reivindicación de semanas anteriores. En concreto, a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e o señor conselleiro e Valentín, o secretario xeral de Política Lingüística, mantivemos con eles unha reunión este martes esta pasada semana, sobre o tema tan candente que nos queima a todos, que é o tema da versión bilingüe do novo programa da Oficina Xudicial Atenea e que nos causa tanta preocupación porque é unha oportunidade histórica para poñer remedio a unha cousa que vimos reclamando desde hai tantos anos. Eu creo que da reunión, despois dun longo diálogo que mantuvemos, Chelo Castro, Pepe e eu, con Valentín e co conselleiro, sacamos unha impresión final positiva e o que esperamos é que o conselleiro hoxe de alguma maneira nos confirme e nos libre de alguna pequena inquedanza que podamos, ou incredulidade que algún de nós poida ter sobre a cuestión. Pero bueno, resumo, creo que a conclusión final da reunión, como xa apuntou Chelo Castro en unha nota que vos remitiu a todos, foi positiva no sentido de que é viable e posible que o Atenea entre en versión bilingüe na data que sea ao longo do ano 2026 e que sea simultaneamente ca versión castelá. O motivo da presencia do delegado do Goberno é dobre. Por un lado, temos o honor de que o delegado do Goberno se incorpora hoxe como novo irmandiño da nosa entidade, pero aparte deso, como autoridade do Estado en Galicia, a verdad que tamén respecto deste tema que tanto nos preocupa, tivo sempre unha disponibilidade admirable para nós e para a reivindicación que temos, non? E creo que os avances que fixemos no Ministerio de Xustiza, os contactos que mantivemos ali para facilitar que todo isto saia adiante, neses movimentos Pedro Blanco xogou un papel fundamental, xogou e espero que siga xogando un papel fundamental. E o terceiro invitado que temos hoxe este carácter especial é o decano do Colexio Notarial de Galicia, Graíño Ordóñez. José María, a verdade é que mantivemos contactos ao largo dos últimos meses ou semanas sobre a problemática da incorporación progresiva do galego ao ámbito do dereito privado, no que os notarios xogan, como sabemos todos, un papel fundamental. Eu creo que as conversacións que tuvemos con ela, aparte de ser moi agradables, foron extraordinariamente fructíferas e creo que van ser moi fructíferas. A súa actitude, tanto del como da xunta directiva, foron extraordinariamente positivas. Eu non temos máis que palabras de agradecemento para a recepción que nos fixo, e o primeiro paso, que esperemos que se siga con outros máis adiante, o primeiro paso vamos dar hoxe porque vamos a asinar coa Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e co Colexio Notarial de Galicia e que Irmandade un primeiro protocolo que repito, espero que sirva de base para outros avances posteriores nesta materia, que tamén é unha materia vital para as finalidades da Irmandade, non? O decano do Colexio Notarial de Galicia, don José María Graíño Ordóñez, puxo en valor a figura de Vitorino Gutiérrez Aller e afondou no papel do notariado como ponte esencial entre o dereito e a cidadanía, destacando a súa responsabilidade social e proximidade coas persoas.
as miñas primeiras palabras queren ser de recoñecemento e gratitude ao compañeiro Vitorino Gutiérrez Aller. O seu compromiso ca nosa lingua trascende o seu ámbito persoal para proyectarse na súa trayectoria profesional. A súa aportación no campo da normalidade lingüística foi moi significativa. Entre outras obras, quixera destacar os formularios notariales, ferramenta que foi moi útil nas notarías e cuso actualización vamos levar a cabo. Quero tamén transmitir as nosas felicitacións e parabéns a todos os membros da Irmandade Xurídica en Galego por o traballo firme na defensa da lingua galega, tanto no ámbito xurídico como no ámbito social. O notariado exerce no ecosistema xurídico unha función pública, recibe por delegación do Estado para conferir, esta delegación lle confere o carácter auténtico aos documentos dos cales o notario e o seu autor, ao mesmo tempo asegura a súa conservación, os efectos legitimadores, os efectos probatorios e executivos. O notariado é unha institución que se incardina no sistema da seguridade jurídica na súa vertente de preventiva para dar cumprimento ao artigo 9 da nosa Constitución. O notario ten unha doble natureza de profesional do dereito e funcionario público. O notario está presente nos momentos máis importantes e sensibles das persoas no ámbito das relacións xurídicas e privadas. Facémolos partícipes da súa propia experiencia xurídica e de sentir o dereito. Os acompañamos as persoas nos momentos de delicia e tamén nos momentos de dificultade. O ciclo vital dos diferentes actos, negocios xurídicos discorren pola notaría. Falamos de matrimonios, separación, divorcio, testamento, sucesións e tamén no ámbito mercantil. Neste ecosistema e neste contexto, a lingua non pode ser indiferente, non pode ser neutra. É un vehículo esencial da identidade, da comunicación e da comprensión. As persoas teñen o dereito a escoller a lingua na que se van a redactar as súas escrituras e poden facelo na mesma condición de igualdade que co castelán. A cooficialidade ven recollida no marco normativo no artigo 3 da Constitución Española e no artigo 5 do Estatuto de Autonomía e no 149 do noso regulamento notarial. É necesario avanzar e traballar para garantir e protexer efectivamente os dereitos lingüísticos das persoas. Neste sentido, creemos que o protocolo de colaboración que se va a firmar entre a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, a Irmandade Xurídica Galega e o Colexio Notarial vai xerar unhas sinerxias que favoreza a expansión do outorgamento das escrituras públicas en galego. A dinámica que se fixa para este traballo conxunto e colaborativo apóllase nestes puntos. A formación xurídico-lingüística en galego para os notarios que exerzan en Galiza e o persoal das notarías. Utilizar como ferramenta útil nas notarías formularios oficiais en galego, accesibles e validados polo Colexio Notarial, ca colaboración anteriormente sinaladas. Aproveitar a implementación e implementar as novas tecnoloxías para facilitar a redacción, a traducción, en noso caso, a revisión dos documentos notariais. O notariado galego, por súa proximidade ás persoas e súa autoridade xurídica, comprométese a ser asente colaborador na normalización lingüística e garante dos dereitos lingüísticos. Trátase de corrixir unha asimetría para conseguir unha igualdade non solamente formal, sino tamén material no uso da lingua nas notarías. Que o galego sexa exercido como lingua de opción válida. Moitas grazas a todos pola súa atención.
comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadáns. Novos profesionais do ámbito xurídico comprometéronse públicamente co uso e defensa da lingua galega no exercicio da súa actividade profesional, entre os que cabe destacar o delegado do Goberno en Galicia, don Pedro Blanco Lobeiras, quen expresou a súa vontade de contribuir activamente á normalización do galego desde a súa responsabilidade institucional. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte aos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución, do Estatuto de Autonomía e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. En representación dos novos irmandiños e irmandiñas, interviu dona Cristina Varela García, secretaria de Administración Local. Para min, hoxe, é unha enorme honra poder intervir nesta 26ª Asamblea da Irmandade Xurídica Galega e facelo en representación das novas irmandiñas e irmandiños. Este ano 2025 cobra especial importancia por varios motivos. En primeiro lugar, foi declarado ano castelao pola Xunta de Galicia ao facerse o seu 75 cabo dano co obxectivo de conmemorar a memoria e o legado de quen é considerado un dos fundadores da Galicia contemporánea, a súa cultura e o seu marco político. Por que citarmos hoxe a Castelao? Por unha das súas frases máis célebres, se aínda somos galegos é por obra e gracia do idioma, e porque no ano 1936, tras ser elixido como deputado máis votado en Galicia, o seu papel foi fundamental para a aprobación do Estatuto de Autonomía, que levaba o galego á categoría de idioma oficial de Galicia e establecía que os poderes públicos garantirán un emprego normal da nosa lingua. Tras o golpe de Estado e 40 anos de dictadura, o Estatuto de Autonomía de 1981 recoñece a oficialidade da lingua galega. E 2 anos despois, a Lei 3/1983, do 15 de xuño, de normalización lingüística, no seu preámbulo concibe o noso idioma como un dos trazos máis significativos do pobo galego, e cito textualmente. A Constitución de 1978, o recoñecer os nosos dereitos autonómicos como nacionalidade histórica, fixo posible a posta en marcha dun esforzo constructivo encamiñado á plena recuperación da nosa personalidade colectiva e da súa potencialidade creadora. Un dos factores fundamentais desa recuperación é a lingua, por ser o núcleo vital da nosa identidade. A lingua é o maior e máis orixinal creación colectiva dos galegos, é a verdadeira forza espiritual que lle dá unidade interna á nosa comunidade, únenos co pasado do noso pobo, porque dela recibimos como patrimonio vivo, e unirános co seu futuro, porque a recibirá de nós como legado da identidade común. Continúa o preámbulo definindo a finalidade da norma. A presente lei, de acordo co establecido no artigo 3 da Constitución e 5 do Estatuto de Autonomía, garante a igualdade do galego e do castelán como linguas oficiais de Galicia e asegura a normalización do galego como lingua propia do noso pobo. O Goberno galego asumirá a dirección técnica e o seguimento do proceso de normalización da lingua galega, asesorará a administración e os particulares e coordinará os servicios encamiñados a conseguir os obxectivos da presente lei, indica o artigo 22. Ben, en segundo lugar, neste ano 2025 fanse 40 anos da primeira sentencia en lingua galega. A sentencia número 248/1985, do 27 de marzo, da Sala do Contencioso Administrativo da Audiencia Territorial da Coruña, da Audiencia Territorial de Galicia, emanada dun tribunal integrado polos maxistrados Ricardo Leirós Freire, Gonzalo de la Huerga Fidalgo e Claudio Movilla Álvarez. Esta sentencia daba a razón a Josefina Carreira fronte ao Concello de Redondela, que foi quen promoveu a súa elaboración na nosa lingua. Naqueles primeiros anos de democracia, as corporacións locais xogaron un papel fundamental na normalización da lingua galega no ámbito xurídico. Ben o sabe o noso compañeiro Xosé González Martínez, máis coñecido como Pepe de Redondela, alma máter da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística creada no ano 1984, unha de cuxas polas é a Irmandade Xurídica Galega, creada no ano 2007 no Mosteiro de Celanova. Citando o noso presidente, Xaquín Monteagudo, na monografía dedicada ao magistrado Ramón Carballal Pernas, os membros da Irmandade Xurídica Galega temos dous vencellos que nos unen:
A paixón en defensa da nosa lingua e en estreita relación con iso a porfía por conseguir que o galego sexa un idioma de uso normal no mundo do dereito e da xustiza. Tamén no ano 2007 comecei a miña carreira funcionarial nun concello galego. Despois de licenciarme en Dereito íntegramente en castelán, só lembro algunha clase en galego por parte de profesores como Celia Pereira, irmandiña tamén, e Xulio Ferreiro, actual decano da Facultade de Dereito da Universidade da Coruña, e tamén despois de superar unha oposición estatal tamén íntegramente en castelán, na que brilla pola súa ausencia o coñecemento do dereito autonómico e, por suposto, da lingua propia de Galicia. Só a partir do ano 2009, cunha iniciativa formulada por unha compañeira de promoción, a Xunta de Galicia exixiu a acreditación do coñecemento da lingua galega nos concursos de traslados do Corpo de Habilitados Nacionais. Como secretaria interventora de Administración Local, que dende o ano 2018 exerzo no Concello de Xermade, na terra chaluguesa, consciente da imperiosa necesidade de contribuirmos co exercicio das nosas funcións á normalización da nosa lingua no ámbito da Administración, xunto coas miñas colegas de profesión e amigas Sandra e Fernanda, damos un paso adiante e unímonos a Irmandade a fin de colaborar activamente nestes seus obxectivos fundacionais. Con todo, o proceso de normalización non pode completarse sen un compromiso claro e contundente do Goberno autonómico. O mandato estatutario legal non admite dúbidas, e precisamente agora que estamos nun momento crítico, e na miña humilde opinión as crises deben verse como oportunidades, o Goberno da Xunta ten que estar á altura e demostrarnos a todas as galegas e galegos que son dignos de asumir tan alta responsabilidade. Dona Ánxeles López Carballo, letrada da Administración de Xustiza, afondou sobre a reforma que está a vivir o sistema xudicial, reivindicando a necesidade de que a lingua galega ocupe un lugar central neste proceso de transformación. Nestes momentos estamos a vivir unha etapa histórica de profundo cambio na organización da Administración de Xustiza. A digitalización do expediente xudicial foi a pedra angular desta transformación, obrigatorio en toda Galicia a partir de setembro de 2023 tras experiencias piloto por distintos lugares do territorio galego, entre elas a do Social 3 de Lugo que comezou en xaneiro de 2018. Para poder levar a cabo unha reforma de tal calado que suporá a supresión dos xulgados tal e como hoxe os coñecemos para crear grandes servicios comuns, o xeral, o de tramitación e o de execución, que den soporte aos tribunais de instancia, están sendo necesarios múltiples cambios, empezando pola interoperabilidade entre os órganos xudiciais, a habilitación de cargadores de expedientes administrativos, a posta en funcionamento dun sistema de notificación electrónica coas persoas xurídicas obrigadas a comunicarse deste xeito coa Administración, así como coas persoas físicas que opten por esta vía, a consolidación dos expedientes e o acceso dos profesionais á totalidade do seu contido a través da sede xudicial electrónica, a creación de salas virtuais para realizar comparecencias telemáticas que eviten desplazamentos innecesarios da cidadanía, nas que se poidan outorgar poderes ante o letrado ou letrada da Administración de Xustiza, celebrar conciliacións, ratificacións de divorcios mutuo acordo, etc. A orde coñecida mudará en breve. Nos povos xa mesmo o 1 de xullo de 2025 e o resto da comunidade autónoma acollerá a chamada fase 3 en xaneiro de 2026. Os letrados e letradas da Administración de Xustiza como directores dos servizos comuns e xefes das áreas civil e penal, tanto nos servicios de tramitación como de execución, terán que organizar o traballo de grupos de funcionarios agrupados en equipos, partindo dun xeito de traballar completamente novo. Unha das principais finalidades do cambio é garantir unha maior eficiencia e uniformidade na resposta que se dé á cidadanía, evitando criterios distintos segundo o órgano xudicial e tempos de espera moi dispares que se dan hoxe en día. Creo firmemente que é o momento propicio tamén, dado que hai que empezar de cero, sen ataduras nin vínculos co sistema anterior, para cambiar o enfoque que hai respecto da lingua. Aquí entra en xogo a importante labor dos letrados directores dos servizos comuns, que nos seus protocolos de actuación poden establecer como obrigatoria a tramitación preferente en galego dos expedientes xudiciais. Agora ben, para que algún director dos servizos comuns opte por recoller tal premisa no seu protocolo de actuación, é absolutamente imprescindible que o Atenea sexa bilingüe. A necesidade dun programa de xestión procesal que permita tramitar en galego non precisa ser explicada neste foro porque é de sobra coñecida por todos os asistentes, por levala reiterando dende fai anos.
pedindo, case rogando, que se traducise o Minerva, algo que nunca se conseguiu. Pese aos anos transcorridos en que se materializasen as nosas demandas, persoalmente creo que nos atopamos ante un reto ilusionante. A participación de varios membros desta asociación no Consello da Cultura Galega, aportando propostas para mellorar a situación do idioma propia no eido da Administración de Xustiza, as adhesións conseguidas en tempo récord á carta dirixida ao conselleiro, que hoxe nos acompaña, e ao ministro de Xustiza, a petición da Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, son mostras todas elas de que estamos remando nunha mesma dirección, así como de que hai un clamor popular que respalda a nosa petición. Con esa ferramenta nas mans, haberá que ir dando pasos cara á galeguización do ámbito xudicial e ao respecto, por fin, dos dereitos lingüísticos dos cidadáns e cidadás. Nese escenario, o novo modelo de organización xudicial que conseguirá uniformar actuacións e trámites procesuais de cada orde xurisdicional tamén é o propio para lograr o incremento das resolucións ditadas en galego. Será o momento en que os letrados da Administración de Xustiza comprometidos coa causa aproveiten a súa posición de directores para incentivar a tramitación en galego e os demais para convencer os superiores xerárquicos da conveniencia do seu uso. En conclusión, podemos decir que o programa Atenea ten que permitir o trámite dos expedientes xudiciais en galego e en castelán. Non podemos consentir que sexa doutro xeito. A Administración tampouco pode seguir ignorando o clamor popular materializado estes días por distintas vías. Os letrados da Administración de Xustiza, Atenea bilingüe en man, teñen por diante unha importante labor de garantía dos dereitos lingüísticos dos cidadáns e cidadás, que a día de hoxe lles son vulnerados nos órganos xudiciais. Ademais desa función de garantes de todo aquel que o solicite poida ser atendido en galego, teñen unha función clave na promoción e expansión do uso do idioma, concienciando os funcionarios para que o empreguen como primeira opción nos asuntos entrantes. A magistrada dona Sandra Piñeiro Vilas puso en valor o papel da Irmandade Xurídica Galega como espazo de encontro e compromiso colectivo co galego no ámbito xurídico. Na súa intervención, destacou a necesidade imperiosa de que o novo programa informático Atenea sexa plenamente bilingüe. En primeiro lugar, para min é unha honra e unha fonda emoción tomar a palabra ante a Irmandade Xurídica Galega despois de 17 anos de camiño xuntos e xuntas. Anos de compromiso, de teimosía e de traballo firme polo recoñecemento pleno da nosa lingua na práctica xurídica diaria. Ao longo deste tempo, fomos quen de construir, entre todos e todas, unha rede que hoxe é moito máis ca unha asociación ou que un colectivo. A Irmandade é un espazo de encontro, de resistencia e tamén de esperanza. E hoxe, nesta celebración, temos motivos sobrados para falar de esperanza, porque, aínda que o camiño continúa, hai pasos que merecen ser sinalados e celebrados. Por unha parte, un deses pasos, sen dúbida, é o acollemento por parte das administracións públicas da nosa proposta para que a aplicación informática Atenea, ferramenta fundamental no día a día de moitas persoas operadoras xurídicas, sexa finalmente bilingüe. O compromiso amosado hoxe neste acto polo delegado do Goberno e polo conselleiro danos esperanza. Isto que pode parecer unha cuestión técnica é en realidade unha cuestión de fondo, é unha cuestión de dereitos. Porque non se trata só de usar o galego, trátase de poder traballar, vivir e expresarse con naturalidade e tamén con dignidade na nosa lingua. Tamén neses espazos formais e institucionais onde durante décadas estivo ausente ou relegada. Este logro non foi froito dun día, foi o resultado, como dixo Ángeles e os outros que me precederon na palabra, de anos de insistencia, de propostas serias, de documentos, de reunións, de conversas discretas e outras máis públicas. E foi tamén posible porque cada vez somos máis quen cremos nunha xustiza plenamente galega, no sentido máis inclusivo e democrático da palabra. A adhesión de moitos e moitas operadores xurídicos a esta proposta é outro signo esperanzador. Onte acordouse na Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dirixirse ás administracións para que se leve a efecto a nosa proposta. Pero tamén xuizas e xuíces, abogados e abogadas, fiscais, procuradores e procuradoras, letradas e letrados da Administración de Xustiza, funcionariado, persoas do mundo universitario, notarios e notarias, persoas con todo tipo de sensibilidades e ideoloxías adheríronse a nosa proposta. Somos xa unha masa crítica que non só defende o galego como símbolo, senón que o utiliza, o promove e o reivindica como ferramenta viva.
E falando de ferramentas vivas, permitídeme destacar o outro logro que quero sinalar hoxe. Esta grande nova que celebramos que é o compromiso acadado co Colexio Notarial de Galicia para a traducción dos protocolos e actualización ao galego. Isto é moito máis que un xesto simbólico. Estamos a falar de recuperación dunha práctica histórica e da dignificación dun instrumento esencial na vida civil das persoas. Que se poidan outorgar escrituras, testamentos, poderes, contratos ou actas notarizadas en galego de maneira garantida e fluida é un salto cualitativo cara a unha normalidade xurídica que se cadra hai anos semellaba utópica. É galego vivo na vida da xente. Este compromiso tamén é unha mostra de que podemos acadar cando unimos forzas, cando se entende que o uso do galego non é unha barreira, senón unha ponte cara á cidadanía, porque non esquezamos que detrás de cada documento, detrás de cada expediente, hai unha persoa. E esas persoas teñen dereito a que se lles atenda en galego, a que se lles defenda e se lles recoñezan os seus dereitos. A Irmandade naceu co espírito de Castelao e de Lois Peñanovo, co soño dunha xustiza con acento galego, feita dende aquí e para aquí. E ese soño segue vivo. Non para excluir a ninguén, senón para ampliar horizontes, para lembrar que o dereito tamén é cultura, tamén é dignidade, tamén é identidade e tamén é memoria colectiva. Certo que queda moito por facer, obviamente queda moito por avanzar na formación, na garantía de recursos lingüísticos, na presenza plena do galego nos procesos xudiciais, na docencia universitaria ou nos colexios profesionais e na xurisprudencia. Mais se algo nos ensinaron estes anos é que cando traballamos xuntos e xuntas, os muros acaban por ceder. Cada pequeno logro suma, cada voz conta e cada documento redactado en galego é tamén un acto de dignidade. No transcurso da Asamblea tivo lugar un dos momentos máis emotivos da xornada, o nomeamento como irmandiña de honra da avogada do Estado dona Consuelo Castro Rei, en recoñecemento aos méritos excepcionais que concorren na súa destacada traxectoria profesional. A entrega da insignia de ouro da Irmandade foi precedida pola louba realizada pola fiscal da Audiencia Provincial de Ourense, dona Carmen Eiró, quen destacou non só o seu rigor xurídico, senón tamén a súa sensibilidade e defensa activa dos valores democráticos e do respecto pola diversidade lingüística. A nosa Chelo é abogada do Estado dende o ano 1989, empezou traballando como abogada do Estado no Ministerio de Sanidade e Consumo, despois xa foi abogada do Estado da Coruña, foi tamén abogada do Estado xefe da Asesoría Xurídica da Axencia Estatal de Administración Tributaria, abogada do Estado xefe da Coruña no ano 2004 e 2007, e teño que referirme a elo porque asumiu a defensa, e constame pola parte que me toca como fiscal, ela asumiu a defensa de José Luis López Sor, o único cargo da Administración do Estado imputado na catástrofe do Prestige, que por certo resultou absolutorio, algo debeu de facer ben. Foi tamén abogada do Estado jefa de Galicia desde o ano 2007 hasta o ano 2018, e no ano 2018, a través dun acordo do Consello de Ministros de xuño de 2018, foi nombrada abogada do Estado, abogada xeral do Estado, xefa do Servicio Xurídico da Administración do Estado. Nese tempo, desde o ano 2018 hasta o ano pasado, hasta o ano 2024, Chelo fixo cousas, e máis o seu equipo, fixo cousas tan importantes e deulle forma xurídica a cousas tan importantes como a restauración da memoria democrática. Gracias a Chelo e ao seu equipo xurídico, os restos de Francisco Franco saliron do Val dos Caídos, actual Val de Cuelgamuros, e tamén o Pazo de Meirás volveu para a Administración do Estado. A maiores, Chelo, e isto moi brevemente, porque claro, a folla de servicios é tan grande, é tan completa que entonces votamos a mañá. Chelo, ademais, tamén traballou moito aquí na nosa terra, en Galiza, foi vogal do Xurado Provincial de Expropiación da Coruña, foi membro do Consello de Administración e asesora xurídica das autoridades portuarias de Coruña e de Vilagarcía, secretaria do Tribunal Económico Administrativo Regional, foi a representante de España nun equipo de traballo en defensa dos dereitos humanos e da migración no ámbito do Comité de Dereitos Humanos do Consello de Europa, onde ostentou a vicepresidencia. Foi premio Lois Peñanovo, xa que tanto falamos del, no ano 2015, e foi, entre outras moitas cousas, académica de número da Real Academia Galega de Legislación e Xurisprudencia no ano 2012.
Isto así grosso modo, porque evidentemente no tinteiro quédame unha chea de cousas, pero solamente creo que con este esbozo xa se nos, máis ou menos xa nos damos conta, querida Chelo, da túa vocación de servicio público, da túa vocación de defensa do interés xeral, non só en Galicia, senón tamén en España. Todos sabemos que o abogado do Estado ten un cliente difícil. E ademais de ter un cliente difícil, tamén ten un traballo difícil, moi difícil. E constanos, Chelo, e a miña primeira e a todos os que estamos aquí, que o fixeches e o desempeñeches cunha grande dosi de responsabilidade. Veme, e por suposto, en Galiza bandeirando a nosa lingua. Veme agora a memoria, no teu magnífico discurso de entrada na Real Academia, aquela frase que dicías que pouco ou nada do seu povo perdura sin a nosa lingua. Pois é certo, Chelo, e ti leváchelo a gala como ninguén. Sabemos que a medalla que che van a dar hoxe para ti é moito máis con a honra. É un símbolo do teu respeto pola nosa cultura, do teu amor polo noso idioma, da túa inquedanza de mantelo sempre presente, o sea, non só vivo, senón presente e útil nun mundo como é o mundo xurídico onde tantas veces se tende a esquecer. Non o dixen ao principio porque o bo sempre se deixa para o final, pero Chelo e máis eu somos paisanas. Nacemos as dúas na cidade das Burgas, a carón do pai miño. Entonces, non se me ocurre mellor forma de rematar que traendo a colación outro paisano noso, un gran comprometido ca utilización do galego, que é don Vicente Risco. Querida Chelo, ti fixeches, que orgulloso estaría de ti, don Vicente Risco. Ti, mellor que a nadie, fixeches realidade aquela famosa frase que il dicía tantas veces. Ti dis, Galicia é ben pequena. Eu dígoche, Galicia é un mundo. Grazas, Chelo, por facer de Galicia do noso idioma un mundo. En nome da Irmandade Xurídica Galega vamoslle facer entrega a Chelo Castro do diploma e a insignia que acredita como irmandiña de ouro da nosa Irmandade por todo o que ten feito polo dereito, por Galicia e pola lingua galega no dereito. Moitísimas grazas, Carme, polas túas palabras. E eu quero, a miña vez, empezar dándolle os parabéns ao noso presidente, a Xaquín Monteagudo, polo extraordinario éxito que remata de ter na reivindicación da propiedade das estatuas de Abraham e Isaac do pórtico da fachada orixinal da Catedral de Santiago. Un aplauso para él. Bueno, eu levei unha alegría grandísima, a verdade. Queridos irmandiños e irmandiñas, autoridades, por suposto, síntome moi honrada coa concesión da medalla de ouro da Irmandade Xurídica Galega e agradezo de corazón. Os veteranos da Irmandade, como Xaquín, o noso presidente, Pepe, Carme Vaquero, Barreiro, Benito Montero, Luis García Mañá, que agora non nos pode acompañar, Carlos Varela, Luis Villares, Dalila do Pazo, Sandra Piñeiro e tantos outros, pero estes foron os primeiros a quen tiven a sorte de coñecer. Levan moito máis tempo que a min investindo o seu tempo e a súa enerxía de xeito incansable para abrirlle as portas da xustiza ao galego. A nosa lingua da que tan orgullosos nos temos que sentir e que tantos atrancos sofre todos os días. Quero rendirlles unha homenaxe a eles e elas, a todos, a todas as persoas que levan anos picando pedras sen se render. Desde que ingresei na Irmandade son moitas as iniciativas, as propostas, as actividades, as loitas, as reivindicacións que se veñen desenvolvendo. Neste momento estamos empeñados, vou seguir sendo pesada, conselleiro, estamos empeñados nun obxectivo fundamental, que Atenea, o sistema de xestión procesual da Administración de Xustiza que se vai implantar en Galicia, permita tramitar os procedementos tamén en galego, para que se respecten así os dereitos lingüísticos da cidadanía. E pedimosvos a vosa axuda no impulso a esta iniciativa na que agardamos poder contar con todas as administracións competentes. Tamén quero salientar, como dixo Sandra Piñeiro,
a importancia do protocolo que se está a firmar co Colexio Notarial de Galicia e darlle as grazas ao querido amigo Graíño, porque é importantísimo que, como el dixo nos actos xurídicos que nos acompañan as persoas ao longo de toda a nosa vida, que se poidan facer na lingua na que pensamos, falamos e soñamos, tan sinxelo como iso. Quen fala castelán pode facelo, quen fala galego teno difícil. Trátase dunha cousa tan sinxeliña como esta. A Irmandade Xurídica Galega traballa dende a independencia, sen sectarismos, dando cabida a todos e todas os que compartan os nosos obxectivos e estean dispostos a traballar por eles. E falo con espírito constructivo, de cooperar con todo o mundo, con todos os que teñen responsabilidades políticas, con todas as institucións, con todas as persoas. Eu creo moito no papel da sociedade civil, na forza dunha cidadanía vigilante e activa que lles marque o paso aos poderes públicos e que non permita que se esquezan dos seus compromisos e das obrigas que teñen coa sociedade. Co compromiso e a acción de moitos no día a día, nas cousas pequenas, é como se sementa e como se colleita. Por iso quero aproveitar esta intervención para animarvos a todos e a todas a contribuirdes a esta tarefa sen vos desanimar, conscientes de que con moitas pedras pequenas podemos construir un gran edificio, aínda que nos leve un pouquiño de tempo. No marco da xornada formalizouse a sinatura dun protocolo de colaboración entre a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, o Colexio Notarial de Galicia e a Irmandade Xurídica Galega, co obxectivo de promover o uso do galego no ámbito notarial. Trátase dun avance significativo no proceso de normalización lingüística que busca garantir que a cidadanía poida realizar trámites notariais plenamente en galego. Este acordo supón un paso firme cara a unha cooficialidade real e efectiva no eido xurídico, mediante un traballo conxunto e coordinado entre as institucións implicadas. No transcurso do acto, o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, don José López Campos, reafirmou o compromiso do goberno galego coa plena implantación do galego no sistema xudicial, anunciando que o novo programa informático Atenea funcionará nas dúas linguas cooficiais en Galicia. A ninguén se lle escapa que creo que a sociedade galega nos está mirando, nos está observando. Eu sempre digo que cando os que estamos ao frente de responsabilidades políticas, e o sabe tamén o delegado do goberno co que falo habitualmente, sabemos que hai unha sociedade expectante, unha sociedade que observa e que tamén mira con detemento que facemos os responsables políticos. En este caso creo que hai un tema fundamental que a sociedade galega exixe e é que nos unamos en torno ao noso maior patrimonio, ao noso maior tesouro que é a nosa lingua, é o galego. Tendo en conta esa realidade, o goberno e as distintas forzas políticas iniciamos un proceso non sencillo, fai máis dun ano, para actualizar, para darnos unha nova norma actualizada 20 anos despois a ese documento fundamental que é o documento básico da estrategia e da xestión da lingua a nivel administrativo, que é o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, en ese chamado Pacto pola Lingua, no que eu creo que xa conseguimos un primeiro obxectivo, e é que a sociedade galega fale desa realidade, fale desa necesidade do pacto. E cando falamos de pacto e temos que aterrizar na realidade social, a veces isto se materializa en cuestións como no ámbito xurídico. E é certo, non podemos escapar que a día de hoxe estamos ante un reto mayúsculo. Eu tive a sorte de poder estar reunido coa Irmandade Xurídica esta semana, na que me trasladaban a preocupación por a implantación dese novo programa administrativo, dese programa Atenea, que nos vai a obrigar as administracións a traballar de forma coordinada. O estamos facendo xa, o delegado sabe, mantemos prácticamente reunións diarias, hai unha boa vontade por parte do Ministerio para habilitar, para resolver a problemática que tiña o programa Minerva. Era unha problemática que non estaba, ou non permitía a implantación de dúas linguas de forma ordinaria, por lo tanto había que modificar a base do programa, e isto xeneraba unha serie de problemas importantísimos. Agora estamos no momento de poder resolver esa cuestión técnica. Teño que decir que dende Antega xa se puxeron en contacto co Ministerio, hai a total vontade por parte do Ministerio, os técnicos, para facer e abrir esa aplicación ao posible uso dos idiomas cooficiais, e por eso, por suposto, Galicia será unha das comunidades autónomas que implante, ou a comunidade autónoma que implante, en primeiro lugar,
ese programa, ese novo programa Atenea en dous idiomas, en dúas linguas, na lingua cooficial e, por suposto, dando prioridade ao uso do galego. Creo que é unha débeda que temos ca xusticia, pero é unha débeda que temos ca sociedade. Estamos todos alineados en esa dirección, gracias a Irmandade Xurídica, está facendo un traballo extraordinario, está transmitindo un apoio fundamental e, ademais, creo que é importante que tamén transmitamos este apoio, esta unidade á sociedade galega, que o perciban de forma directa, e eu estou convencido que neste momento crucial dese novo escenario do Pacto polo Galego, a xusticia será un exemplo da forma na que nas administracións temos que traballar para coordinarnos e para establecer un mecanismo común, un mecanismo que permita realmente unha xusticia en galego e que devolva esa dignidade a toda a sociedade galega, que poida utilizar un ámbito tan importante como a xusticia ou hoxe ese protocolo que acabamos de firmar tamén co Colexio de Notarios, o galego. Eu vou poñer unha anécdota, Graíño non sei se o sabe, pero eu fui un directivo de banca e traballei moitos anos con el, en Caldas, se casou a muller, e aquí está Valentín, e a nos honranos o detalle de que fai máis de 20 anos, Valentín, e máis eu como director, e Valentín como cliente da entidade bancaria, firmamos a primeira escritura, unha das primeiras escrituras en galego, dunha hipoteca, non era nada, digamos, moi especial, pero si é certo que firmamos a súa hipoteca en galego na notaría de Carmen Alicia Calaza, que é a muller de José María Graíño. Fai máis de 20 anos xa se facían escrituras en galego, fai máis de 20 anos Valentín García e máis eu facíamos uso do galego nas notarías, e espero que a firma de hoxe sirva para convertir esa excepción nunha norma. Don Pedro Blanco Lobeiras, delegado do Goberno en Galicia, expresou o seu agradecemento polo nomeamento como irmandiño da Irmandade Xurídica Galega, aproveitando a súa intervención para reflexionar sobre a importancia dos dereitos lingüísticos da cidadanía e subliñando o compromiso do Goberno do Estado coa protección e promoción das linguas cooficiais. En primeiro lugar, teño que decir que recibo con moita ledicia o nomeamento de irmandiño, e máis aínda cando comparto a honra con este heteroxéneo grupo que hoxe nos acompaña, e a verdade é que me sinto absolutamente afortunado. Como sabedes, ou non, eu nacín en Monfero, aínda que moitos me sitúan na Mariña Lucense. Monfero é o corazón das Fragas do Eume, e, polo tanto, o galego acompáñame dende o mesmo momento con o que nacín. De adulto, como profesional da abogacía, que son primeiro e fundamentalmente, e agora como responsable público, sempre loitei e sigo facendo efectivamente para garantir que os dereitos lingüísticos da cidadanía sean respetados. Este 2025 cúmprense 50 anos do inicio da transición. Non vamos a discutir se son 50 ou 49, pero en todo caso sí que se inicia uns novos aires para España. E tamén marca, eu creo, que o inicio da recuperación do uso público, do uso institucional, político e tamén xudicial do noso idioma. Un paso daquela lingua vernácula a un idioma do mesmo rango xurídico que tiña o castelán, e sobre todo coa mesma dignidade. Nesa normalización do uso do galego tiveron moito que ver profesionais como Victorino Gutiérrez ou Conchelo ou outras moitas persoas que efectivamente merecen ese traballo que levan feito silencioso pero fundamental, que entenderon que había que dar un paso adiante e rachar con esa pena do ostracismo a que seguía sometido a lingua galega, e que o fixeron tamén de xeito escrito, nos discursos, e ás veces tamén, que tamén fai falla, petando na mesa. Posturas que eran incómodas e mesmo disruptivas para unha parte da sociedade, esa parte da sociedade que se sentía posuidora da, para eles, a única verdade. Se hai un idioma na que todos nos entendemos, non hai motivos para empregar outro. Iso soanos ese argumento, verdade? Pois despois de 50 anos de transición, dunha Constitución asentada, dun Estatuto de Autonomía, dunha lei de normalización lingüística, de que poidamos empregar o galego no Congreso e no Senado, despois de todo iso, temos que seguir argumentando contra estes pensamentos intolerantes e rancios. Dende logo, como decía o profesor Segade, non é de recibo. Contra as mesmas ideas que impediron hai unhas semanas que o galego formara parte, como proveu o goberno que represento, no listado de linguas oficiais da Unión Europea, e que a loita que iniciamos coa recuperación dos nosos dereitos lingüísticos está aínda moi lonxe de ver o seu final. Quero confesarvos que nestes máis de 2 anos que levo como delegado do goberno en Galicia, advertín en diversas ocasións a distintos departamentos
sobre o uso do correcto do idioma galego no marco da Administración Xeral do Estado. Se vean estas situacións, absolutamente estou seguro de que non respondían a unha intencionalidade lesiva cara ao idioma, non deixan de ser un incumprimento da normativa e tamén unha pequena ferida que eu sentía como propia. Pero tamén descubrín que, ao outro lado, había unha seria preocupación diante destas, permítame chamarlles, incoherencias lingüísticas. Unha preocupación lóxica por canto este goberno, dende hai 7 anos, entende como unha riqueza o pluralismo da nosa sociedade e tamén do noso idioma galego. Un goberno que defende unha España aberta, moderna e tolerante, un país plural nas súas ideoloxías, nas súas culturas e, sobre todo, diverso nas súas linguas. Unha democracia onde a palabra razoada priva de sentido o insulto e que pode e debe expresarse en calquera das linguas oficiais. Protexer as linguas é tamén unha decisión política e por iso nestes anos estamos a dar pasos substanciais que eu, como galegofalante e tamén membro deste goberno, debo significar. A nivel da Administración Xeral do Estado, o plan estratégico que aprobamos a finais do pasado ano inclúe especificamente a atención aos dereitos lingüísticos da cidadanía, tanto para trámites electrónicos como para trámites presenciais. Por iso, estamos a desenvolver un plan de formación dirixido ao conxunto dos empregados e as empregadas públicas de todo o país e incluímos xa como mérito o coñecemento do idioma oficial no acceso a postos de traballo que teñan atención presencial nas comunidades autónomas con lingua propia, como é o caso de Galicia. Ademais, estamos revisando os procedimentos disponibles nas sedes electrónicas para ofertalas en todos os idiomas oficiais, tamén, por suposto, en galego. Decisión política tamén foi a dedicar á lingua un proxecto estratégico específico no plan de recuperación, ao nivel de outros que se centran en sectores industriais ou científicos, digamos, máis habituais. No PERTE da lingua financiamos accións como o proxecto NOS, un proxecto para incorporar o galego ás novas tecnoloxías e ferramentas da intelixencia artificial. Son consciente de que queda moito camiño por percorrer. Cada pouco, esas ideas que vos sinalei atópanse acosadas no noso idioma, atopan un autofalante novo, en forma de tweet, de artigo xornalístico ou de acción na rúa. E cada unha delas é unha pedra máis no camiño cara á normalización completa da lingua. Pero quero aquí, diante todos vós, todos e todas, como novo irmandiño reiterarvos o meu compromiso político e o meu compromiso personal con este proceso de normalización. Remato como empecei, expresando a miña satisfacción e, sobre todo, agradecéndovos o nomemento que acabades de facerme. Agradecéndomos que me sintades como un máis. Por lo tanto, vou a tratar de que todos esos éxitos que ata o de agora se foron conseguindo seamos capaces de seguir adiante. E, dende logo, tede a absoluta seguridade de que, dentro do Goberno de España, vamos a facer todo o posible que desta vez sí. E neso, é verdade, estamos falando e estamos traballando conxuntamente porque desta vez sí ten que ser o caso en donde no ámbito xurisdiccional poidamos tramitar e poidamos abrir expedientes xudiciais en galego. Ese é o noso compromiso e, por lo tanto, vamos a seguir facendo sempre a lembranza de que foi a Irmandade Xurídica Galega a que puxo todo o empeño, o máximo empeño, en que isto fose posible. Don Antonio López, reitor da Universidade de Santiago de Compostela, pechou o acto agradecendo o compromiso da Irmandade Xurídica Galega no proceso de normalización lingüística no ámbito xurídico e o seu traballo sostido ao longo do tempo. Eu quero insistir no agradecemento que aquí xa se fixo a esta iniciativa que capitaneou a Irmandade Xurídica Galega para que este programa Atenea acabe recollendo con claridade a posibilidade de xestionar toda a tramitación xudicial en galego, ese traballo calado, discreto, sin voces que lancen gritos demasiado dolorosos ás veces pos oídos, pero traballo calado, agrupando, sumando esforzos. Eu penso que vai ter a súa recompensa como a que acabamos de escoitar nas voces dos seus responsables. Ten moito mérito a Irmandade Xurídica Galega. Grazas tamén por colocar este busto de Vitorino Gutiérrez Aller aquí a carón da Facultade de Dereito. É moi importante que as xente nova que entra cada ano e estudia cada ano aquí na nosa facultade se familiarice con estas persoas que son un referente
para o que temos hoxe de presencia do galego na xustiza, que pasen por diante da escultura de Penzol ou de Vitorino González Aller, ou que vexan o Vítor, que está aquí xusto na primeira entre descansiño da escaleira onde está o Vítor de Lois Porteiro Garea. Bueno, o mesmo, aínda que non ten directamente que ver con isto, pois acabamos de colocar unha placa aí na entrada para recordar que fai 101 anos se graduou a primeira muller que estudou Dereito na nosa universidade, Luisa Cuesta Gutiérrez, e que foi a primeira profesora da nosa universidade. Non deu clase en Dereito, senón que deu en Filosofía e Letras, que era o que estudara antes en Valladolid, pero cando veu aquí de bibliotecaria, matriculouse en Dereito, remateu brillantísimamente os seus estudos e foi a primeira profesora. Temos aí unha placa discreta, pero, bueno, confiamos en que, por pasar por diante dela, se acabe lendo e se acaben coñecendo algúns fitos, algúns persoeiros, que son unha referencia para o que somos, non? E parabéns tamén ao presidente por ese éxito diante do Tribunal Supremo. Tamén aí, aparte do éxito judicial, aí tamén hai algo de reivindicación do galego, do noso, fronte a, neste caso, que fora un espolio pois absolutamente inadmisible. Noraboa tamén por ese traballo. Parabéns ás irmandiñas e irmandiños que vos incorporades de novo polo traballo que xa tedes feito, porque cando un chega aquí xa ten méritos acreditados, pero que o diploma sexa ademais un compromiso, como deben ser casi todos os premios, para a partir de agora seguir merecendo cada día co traballo que toca facer, que é moito, porque aínda nos queda moito que facer, e un agradecemento, unha felicitación especial para Chelo, porque, bueno, este recoñecemento como irmandiña de ouro, pois é ni máis ni menos que o recoñecemento a esa traxectoria que foi tan ben trazada aquí, ese compromiso tamén calado, discreto, pero absolutamente contundente coa introducción do galego no mundo do dereito ali por onde pasou, pois merece todo o recoñecemento e acaba sendo pois unha guía para todos os demais. Pero temos que seguir traballando pola lingua galega no dereito e temos que seguir traballando todos. E polo que a mí me toca, neste caso como representante aquí da Universidade de Santiago de Compostela, pois nós tamén temos deberes que facer. Ainda non temos docencia en galego máis alá dun 25% da que se imparte nesta facultade. Acabamos de aprobar fai un ano, escaso, un conxunto de accións para impulsar o galego na universidade, nos distintos eidos, cun obxectivo, eu diría, discreto, pero a ver se somos quen de conseguilo, que sería rematar o 2026 con 1/3 da docencia na universidade en galego. Aínda hai facultades que non chegamos ao 5%. Hai outras que efectivamente están xa lá polo 80%, pero no conxunto e na de Dereito temos que darlle un paso adiante e temos que incorporar novas xentes. E para iso necesitamos algo moi importante que eu penso que ademais o necesitamos no conxunto das accións en materia de dereito e lingua, non? Eu me parece que xa temos unha base normativa, na base normativa xa se conseguiu un estatus normativo que nos permite actuar, e agora o que nos falta, eu estou cada vez máis convencido, é o traballo noso, o convencemento noso e a presión da xente para utilizar todas as capacidades que temos na norma. Por que non hai máis docencia en galego? Bueno, porque non hai profesores que falen en galego, e non hai tampouco unha presión forte do estudantado, porque senón seguramente teríamos máis. E temos que xuntar todo eso. Nese conxunto de medidas que propoñemos, pois van dende un recoñecemento adicional e especial, porque efectivamente cambiar de lingua na docencia pois supón seguramente un esforzo na elaboración de materiais, un esforzo na preparación de traballos, de clases, de exames, etc. E iso debe ter un recoñecemento polo menos nas fases iniciais. Pois hasta ese extremo estamos chegando, pero é moi importante sentir a presión da sociedade. E agora que estamos tamén, como dicía o conselleiro, nese momento no que estamos tratando todos de traballar nun novo pacto, dun novo acordo pola lingua, e seguimos falando de normalización, eu ás veces teño dito xa que a normalización que necesitamos hoxe, eu diría que é unha normalización inversa. As institucións, me parece que xa utilizamos con bastante normalidade o galego, pero fáltanos que a sociedade utilice o galego, que é o que estamos perdendo.
temos que sentir a presión da sociedade detrás usando o galego, e iso me parece que é un camiño, igual que a normalización inicial era meter o galego nas institucións como se falaba na rúa, nos corredores, nos bares e nas cafeterías, e hoxe o que nos atopamos é que nos fai falta que se fale galego nas rúas, nos bares e nas cafeterías, e a que as institucións sigan utilizando tamén galego, pero temos que darlle aí outra, me parece a min, outra orientación.